aprender a trabajar la huerta desde cero. Non poñes o pé do lado, Acompáñame. maníates. Estamos collendo a cebola. Estamos facendo rego. Que é isto non isto? O que queiras? Ai, miñocas, mira. Claro. Para mí Pobre, que pero non me está. la matar. Non, que non se mata, outro pouquinho. Agora colles cinza, tens que botar cantidade, Sí. era? Claro, para que Ah, non, a que prevenir os hongos, pero non lle. Ui. Non poñes o pé do lado, que maníates. Vente do lado aquí. A ver, esto sí. Sí, Jesús, sí. isto por que dices que? Para prevenir os hongos ás cebolas, máis abonar a terra. Agora apaña as cebolas. Pero xa echas máis cebolas todas. Avisaras. Poñer sempre. Así, todos por arriba. Parece un comecocos. Non fai falta que claves, pois aí que quede direito. O sea, así, como un bombón. Sí, así. Saco o pé do rego. Que vale. Estas cando hai que plantalas? No menguante de enero ou febrero. Pois calquer día do menguante. Sí, sempre que teña alguna menguante. Misión cumplida. E agora... Que non pises, espera, vea que acaba de poñelas hasta o final. Para cubrirlas. Isto vale por un gimnasio. Fai como un reguito. Así? Sí, Apartas. Vou genial. Pois listo, non? sí. De nota, canto. Hai que mellorar.